Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, aquí comeza unha semana máis o xornal escolar. Acabar a educación infantil e pasar a primeiro de primaria é un dos cambios máis importantes na vida escolar. E por iso, os alumnos que hoxe están en primeiro de primaria en Salesianos fixeron hai uns meses este vídeo para ver como sería o seu futuro no cole dos maiores. Xa rematou infantil. Ora que imos facer? Eu quedo quedar as profes. Quenes son unha nena como a vos? De onde ves? Do futuro. E que faz aquí? Veño a mostrarvos o voso futuro. Queredes saber o que vai a pasar? Queredes saber o que vai a pasar? En primaria imos a aprender cousas de maiores. En secundaria formaremos como persoas. En bacharelato formaremonos para a vida. Loitarei contra o cambio climático e a desigualdade. I went down to the Chelsea drugstore to get you. Atoparei a cura contra o cancro. A man, did he look? Loitarei contra os lumes da nosa terra. Dañarei unha estrella de Michelin. Curarei os enfermos. E aproveitando o bo tempo, moitos colexios están facendo excursións pola provincia. Os alumnos da Purísima estuveron no Castro de San Cibrao de Las e fixeron este vídeo tan chulo.
música é unha das asignaturas máis divertidas do colexio e os alumnos de Franciscanas pásano así de ben cando toca esta clase. Imos facer unha pequeniña pausa e logo voltamos con máis xornal escolar.